Ben, boa tarde a todos e a todas. Vamos a dar comienzo a esta sesión de pleno ordinario que, ainda que correspondería ao mes de maio, celébrase este 3 de xuño, mércores, que temos, orden do día con diferentes puntos. En primeiro lugar, procede a aprobación da acta da sesión anterior. Temos un acta que é a 27 de abril de 2026. Non sei se ten alguna cuestión que trasladar, se non procedemos á súa votación. Votamos entonces, votos a favor. Ben, apróbase por unanimidade. Acto seguido pasamos a actividades de control e, como ben saben, hoxe temos toma de posesión de dous novos cargos que corresponden ao Grupo Popular, de tal xeito que procederemos agora á toma de posesión dos mesmos. O procedimento vai ser que o señor secretario das contas preguntas len como decidan. Vale, entonces en primeiro lugar vamos co expediente 1190/2026, toma de posesión do cargo de concelleiro de don Joaquín Agustín Prol Fontán. Señor secretario. Simplemente dar conta un pouco dos antecedentes da toma de posesión. Entón, informar que con data 12 de marzo deste ano presentouse a renuncia expresa por don Pablo José Leiva Lois ao cargo de concelleiro. Se deu conta ao pleno na sesión de 8 de abril deste mesmo ano. O 23 de abril expídese pola Xunta Electoral Central a credencial acreditativa da condición de electo a favor do candidato ao que corresponde cubrir a vacante producida, en concreto na figura de don Joaquín Agustín Prol Fontán, e con data do 27 de abril de 2026 requírese ao interesado para a formalización ante a Secretaría Municipal das declaracións sobre causas de posible incompatibilidade e calquera actividade que lle poda proporcionar ingresos económicos xunto ca declaración de bens patrimoniais, habéndose formalizado as citadas declaracións o 29 de abril de 2026. Co cal o procedimento é correcto e procede ora a toma de posesión. Moi ben, moitas gracias. Procedemos, por lo tanto, un momento ides a ler, sí? Ben, entón, en primeiro lugar, Joaquín, fai favor, pulsa para que identifique. Aí está, doucho a palabra. Xuro pola miña conciencia e honor cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello do Grove, con lealtade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moitas gracias, benvido. Gracias. Tamén agora tratamos o expediente 1189/2026, toma de posesión do cargo de concelleira de dona Laura Domínguez Sineiro. Señor secretario. Bueno, se informa que o 25 de marzo deste ano presentouse a renuncia expresa por doña María Alejandra Lamas Domínguez ao cargo de concelleira, dando conto pleno na sesión de data de 8 de abril de 2026. O 23 de abril deste mesmo ano expídese pola Xunta Electoral Central a credencial acreditativa da condición de electa a favor da candidata que lle corresponde cubrir a vacante producida, en concreto na figura de dona Laura Domínguez Sineiro. O 27 de abril deste ano requírese a interesada tamén para a formalización ante a Secretaría Municipal das declaracións sobre causas de posible incompatibilidade e actividades que lle proporcionen ou poidan proporcionar ingresos económicos, xunto cunha declaración dos seus bens patrimoniais, habéndose formalizado as citadas declaracións en data 4 de maio deste mesmo ano. Polo cal procede a toma de posesión. Moi ben, moitas gracias. Polo tanto, o mesmo proceder. Solicita a palabra. E un momentiño que se poña en vermello. Aí está. Xuro pola miña conciencia e honor cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello do Grove, con leantade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moi ben, moitas gracias, benvida. Pois, recuperado xa o número de concelleiros deste pleno da corporación, continuamos, polo tanto, co orde do día deste pleno,
Nas actividades de control, dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria, dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno local por delegación desde a última sesión plenaria, expediente 3483/2025 da acción da conta de execución do orzamento do terceiro e cuarto trimestre do 2025, expediente 1340/2026 da acción de conta de execución do orzamento do primeiro trimestre de 2026, expediente 263/2026 da acción de conta do período medio de pago e morosidade do primeiro trimestre de 2026 e tamén expediente 1067/2026 da acción de conta do informe de intervención sobre o erro detectado na publicación da aprobación definitiva da modificación de crédito número 9/2026 e na súa contabilización. Pasamos, polo tanto, á parte resolutiva. E, continuando a orden do día, pasamos agora ao punto número 2, expediente 1668/2026, ditamen da ratificación do acordo de aprobación do proxecto técnico da obra de pavimento de camiños municipais incluído na solicitude de subvención do plan extraordinario vía DEPO da Diputación Provincial de Pontevedra. Na Comisión Informativa Xeral, realizado o día de hoxe, con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego, ratificouse o acordo de aprobación do proxecto técnico da obra de pavimentación de camiños municipais incluído na subvención do plan extraordinario vía DEPO da Diputación Provincial de Pontevedra. Moi ben, moitas gracias. Pois, como lles trasladaba, a Diputación de Pontevedra aprobou fai pouco un plan extraordinario vinculado a vencellado a os efectos dos temporais, concretamente nos pavimentos da provincia de Pontevedra, habilitou unha partida económica e otorgou, en base aos criterios, a cada concello da provincia menor de 20.000 habitantes, menor de 50.000 habitantes, unha liña de axudas que ten un obxectivo concreto que é pavimentación de camiños municipais. E o importe en números redondos que lle concede o Concello do Grove son 92.000 euros e corresponde ratificar ese proxecto técnico plantexado a Diputación no plazo que a propia Diputación nos dou para poder presentar o mesmo e ser merecedores destes cartos. Así que presentamos este ditamen a rectificación e acordo plenario. Alguna intervención? Señor Otero. Sí, boas tardes a todas e a todos. Nada, simplemente indicar que, bueno, preguntar cal foi o criterio utilizado para escoller estes camiños. Digo, porque, lógicamente, hai moitos camiños do Concello, entonces queríamos saber cal foi o criterio para que se decidira estes concretamente, se foi por o estado de conservación que tiñan, pola seguridade viaria ou a inseguridade viaria que tiñan, e se se vai a seguir os outros camiños ou que, porque claro, lógicamente non se contou, digamos, co resto do grupo para intentar consensuar, é unha decisión, ainda que ten que vir por pleno, ten que ser ratificada, pudo haber consultado ou intentar que os grupos municipais da oposición tamén participásemos nesas propostas. Non vamos a votar en contra, vamos a abster, porque lógicamente foi unha decisión, entendemos que do goberno. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Noia. Na liña que acaba de comentar o compañeiro señor Otero, nos queríamos, eu non sei se está publicado en algún sitio os camiños que van a ser no expediente, bueno, non me deu tempo a lelo, non o vin. De todas formas, a historia ven sendo a mesma, que criterios exige para escoller determinados camiños e outros non, cando a veces son outros máis necesarios. Gracias. Moi ben, sí, vamos a ver, os criterios son estrictamente técnicos, axustándose ás bases da propia línea de axudas, había que cumprir unha serie de requisitos, entre eles xustificar que foron deteriorados polo tren de borrascas e dos temporais que tuvemos e padecemos nos últimos meses, principalmente nos meses de inverno, e despois tamén condicionado a cuantía económica, 92.000 euros, IVA incluído, cos gastos xerais que hai que restar e os
gastos de administración, pois tampouco é que quede unhas unidades de execución moi amplas. Aí estuvo a arquitecta traballando, bueno, coa compañeira, e basicamente en base a eses criterios foron por o que seleccionáronse eses camiños que, como digo, que non dan para moito, apenas bueno, pois algúns camiños que podamos completar e que tiñan que ser, principio, obra nova, non podían estar xa axudicados nin ter ningún outro tipo de axuda, polo tanto, obra totalmente nova, e que se justificara que o seu deterioro estaba provocado polo tren de Borrascas. Así mesmo, lóxicamente, son camiños que tiñan que ser titularidade municipal ao 100%. Ben, procedemos a votar, polo tanto, expediente 1668/2026, votos a favor, abstencións, queda aprobado por maioría. Pasamos ao punto número 3, expediente 1145/2026, ditame sobre a adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade empleada do produtor SRAP, no seu acrónimo, de residuos de envases domésticos, de envases lixeiros e papel cartón de un só uso. Cede a palabra ao señor secretario. Na Comisión Informativa Xeral do día de hoxe, ditaminouse favorablemente a adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade empleada do produtor de residuos de envases domésticos, de envases lixeiros e papel cartón dun só uso, con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 da Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Bueno, pois isto tamén é a adhesión dun convenio en términos administrativos que nos traslada o técnico de Medio Ambiente para adherirnos ao convenio marco de colaboración, como así se ven facendo xa tempo atrás, coa Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade empleada do produtor. Como digo, bueno, pois unha proposta de adhesión a este convenio que nos permite a xestión dos residuos de envases domésticos, de envases lixeiros, papel cartón de un só uso. Alguna intervención? Procedemos, polo tanto, a súa votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado por maioría, con 3 abstencións de Esquerda Unida. Pasamos ao punto 4, expediente 1787/2026, ditamen da proposta de modificación no cadro de persoal municipal en relación co cambio de denominación da praza de conservador de museo pola de auxiliar de centro de interpretación. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa Xeral do día de hoxe ditaminouse favorablemente con 4 votos do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 da Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego, a proposta de modificación no cadro de persoal municipal en relación co cambio de denominación da praza de conservador de museo pola de auxiliar de centro de interpretación. Moi ben, moitas gracias. Tal como se falaba na propia comisión, esta proposta ven derivada de unha alegación presentada ao procedemento das bases para cubrir o posto de conservador de museo. Esta asociación presenta unha alegación dicindo que o posto, tal como estaba recollido e categorizado, non correspondía a un conservador de museo, senón a algo inferior, como pode ser un auxiliar. Na mesa de negociación, a proposta do Departamento de Cultura se trasladou isto, a mesa aprobouno por unanimidade totalmente de acordo, e se propón o cambio de nomenclatura. Concretamente, conservador de museo pasaría a recollerse no cadro de persoal como auxiliar de centro de interpretación. Alguna intervención? Procedemos, polo tanto, a súa votación. Votos a favor. Perdón, señora Millán. Boas noites a todos. En primeiro lugar, sabíamos que podría pasar isto cando se publicaron as bases, xa que a titulación exixible para o posto de conservador era o de graduado en ESO. Sabíamos que isto podía traer certa polémica e así foi. As alegacións veñen en base a eso, ao tipo de titulación que se exixe para un posto de conservador.
Aínda que a modificación parece algo sin moita importancia polo tema de que solamente cambiar o nome do posto, en realidade un conservador ten un perfil técnico especializado vinculado á conservación, documentación, investigación, xestión e difusión do patrimonio, e un auxiliar ten as funcións de apoio e atención ao público, carecendo de competencias técnicas, responsabilidade profesional e caracterizarse por un posto dependendo dun posto de dirección e de xestión patrimonial. Entón, esta modificación implica unha devaluación das funcións profesionais asociadas á xestión do patrimonio, xa que o Concello non carece dun posto de dirección técnica da situación, pode supor unha disconformidade nas funcións desempeñadas por esta persoa, este profesional, xa que en realidade non vai a ter alguén ao que dar apoio, non? Creemos que é importante a creación deste posto, porque un dos puntos polos que levamos discutido moito é pola musealización do Salazón e a forma de que pertenza á rede de museos de Galicia e tendo, por exemplo, a parte desa musealización que tamén está aí un pouco pendendo do fío porque estaba dentro dunhas liñas do PSTD e a día de hoxe o único que sabemos que se vai a facer é o cambio da cuberta, que tamén se leva reclamando fai tempo. E seguimos pendentes de saber se realmente vai a chegar o momento de musealizar o Salazón e de que esta persoa pois poida exercer facer o seu traballo dentro do Salazón. Isto tamén implica que no futuro próximo deberíase pensar en que este auxiliar teña realmente un técnico ao que auxiliar. Entendemos que, ademais de cambiar a nomenclatura ou o nome do posto, vaise facer unha revisión das bases integral, xa que as bases estaban publicadas, a xente xa fixera o pago para acceder ao examen e agora mesmo o que se está ofertando non é o mesmo posto e non son as mesmas funcións, nin supoño que será o mesmo temario, xa que hai temarios como o tema da conservación e os criterios para a elaboración dun plan de museolóxico que un auxiliar non vai a poder facer. Entón, desde o noso punto de vista, pois é positivo que desde o 2021, que se xubilou a persoa que estaba anteriormente no Salazón, pois que se contemple, por fin, sacar a concurso esta plaza, xa sea de auxiliar ou de conservador, e que ese espacio teña alguén que o atenda, porque agora mesmo dependemos de do máis provincia ou de algún tipo de subvención que veña de outra administración para poder mantelo aberto. E creemos que tamén é un espacio polo que hai que apostar, porque xa se levan invertidos moitos cartos públicos nel, e sería incluso para o Grove pois unha pena perder esa zona que dinamiza o turismo en época de temporada baixa, que é algo que sempre estamos falando para evitar a estacionalización. Pola nosa banda, esperamos que saia a praza, que se cubra o canto antes e que tamén se traballe pola musealización e que por fin poidamos ver nun futuro próximo o Museo do Salazón como museo e pertencendo á rede de museos de Galicia. Gracias. Moitas gracias. E non sei se hai alguna intervención máis. Non hai pedido a palabra. A verdad que, señora Millán, recollemos moito do exposto aí e un pouco o camiño, pois vostede acaba de establecer unhas líneas estratégicas respecto ao centro de interpretación que non é museo. O que se buscaba agora era alguén que atenda ao público este centro, pero desde logo sí que, creo que compartimos moito do que se acaba de expoñer na súa intervención. Procedemos, polo tanto, a votar o punto 4, expediente 1787/2026, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto 5, expediente 1791/2026, ditamen da proposta de modificación do cadro de persoal municipal en relación coas prazas de Departamento de Turismo. Señor secretario. Na Comisión Informativa de Economía e de Contas realizada o día de hoxe, ditaminouse a proposta de modificación do cadro de persoal municipal en relación cas prazas do Departamento de Turismo en sentido favorable, con 4 votos a favor do Partido Socialista, 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 da Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Pois tamén, tal como se explicaba, isto tamén foi obxecto de negociación da mesa cos sindicatos que tuvemos fai uns días. Hai un posto que cando se solicita as axudas por parte do Concello a outras administracións, en este caso a Turismo Rías Baixas da Diputación de Pontevedra, a caracterización do posto de traballo
ademais do posto que ahora mesmo se está desenvolvendo a través dun programa específico de turismo que remata ahora en este mes de xuño, estáse desenvolvendo con unha categoría de C1, que non corresponde aos postos que no seu día se crearon no cadro de persoal, que serían C2. Concretamente, hai 2 postos de traballo de cadro de persoal vinculadas á atención á oficina de turismo, un deles por 12 meses, que sería auxiliar de atención á oficina de turismo, e outro por 3 meses e medio, tamén coa mesma nomenclatura. Categoría C2. Con esta modificación, esta proposta, se pasa a un C1 axeitando o posto de traballo aos requerimentos de cualificación e de requerimento das propias características do posto de traballo, e se pasa a un C1. Modificando eses 2 postos de traballo, creamos un novo e ademais se dota económicamente con 8.000 euros para recoller a retribución bruta que este novo posto de traballo require. Polo tanto, traémolo tamén a este pleno, que igual que o anterior, ao ser unha modificación do cadro de persoal, necesita a aprobación deste pleno. Abrimos turno de intervencións. Señora Millán. Novamente, pois outro departamento que necesita persoal. A verdade é que a modificación do nome, pois, bueno, pode ser máis un tema técnico que un tema para debatir, pero sí que é importante decir que o organigrama do Departamento de Turismo a día de hoxe está casi vacío. O único posto que se contempla no cadro de persoal é o de técnico de turismo, que levamos anos esperando que se faga material. Vamos a votar a favor porque creemos que é necesario que o Departamento de Turismo por fin exista como tal e non sea simplemente un nome dentro do organigrama do Concello, porque carece de persoal estable e que poida participar, pois, por exemplo, das ordenanzas que estamos traballando actualmente no Consello Local de Turismo, como son a ordenanza de autocaravanas e as vivendas de uso turístico. Creemos que é moi importante, a parte deste persoal que atende a oficina de turismo, a figura do técnico, porque poderíanos asesorar e poderíamos ter os informes técnicos que nos apoyaran tanto ao Consello Local de Turismo como a concelleira, como o señor alcalde, cando falamos deste tipo de materias que en realidade fai anos que temos pendentes de traballar e que vamos traballando un pouco a medida que se vai xerando o problema. Non somos capaces de anticiparnos precisamente porque temos un departamento de turismo que ahora mesmo está carente de persoal. Entón, todo que se incorpora personal, benvido sea. E esperemos que se materialice o antes posible. Gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Noia. Sí, bueno, eu falando do punto 4 e do punto 5, por non repetirme, a historia é que ahora mesmo o Museo do Salazón, ou se se pode chamar museo, o Centro de Interpretación, está cerrado, non? A historia é que hai que abrilo canto antes. E a min pareceme que chegamos un poquinho tarde a 1 de xuño con estes 2 temas. Creo que se podían prever moito antes. Para dinamizar o turismo, que hai que facer é abrir. Senón, de nada sirven o resto das cousas. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto 5. Votos a favor. Queda aprobado por maioría. Por unanimidade, perdón. Pasamos, polo tanto, ao punto 6. Expediente 1778/2026, ditamen da moción do Grupo Municipal do BNG para a aprobación dunha ordenanza reguladora de uso exclusivo para o Auditorio Municipal do Monte da Vila. Señor secretario. Na Comisión Informativa Xeral do día de hoxe ditaminouse favorablemente a moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para a aprobación dunha ordenanza reguladora de uso exclusivo para o Auditorio Municipal de Monte da Vila, con un voto a favor do Bloque Nacionalista Galego e 8 abstencións, 4 do Partido Socialista, 2 do Partido Popular e 2 de Esquerda Unida. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Noia para a defensa da moción.
exposición de motivos da moción. O Auditorio Municipal do Grove é un espazo cultural fundamental para o desenvolvemento de actividades artísticas, sociais e veciñais. Porén, na actualidade carece dunha normativa clara que regule o seu uso. O que existe na actualidade abrangue a totalidade de locais de uso cultural, desde unha casa de cultura ata un local social. Nós creemos que isto xera unha inseguridade xurídica, ademais de non ter un procedimento acaído para a concesión ou uso do auditorio. Non é o mismo o uso dun auditorio que dunha biblioteca ou dunha casa de cultura. Esta falta de ordenanza pode, en ocasións, provocar percepcións de amiguismo ou trato desigual á hora de conceder, denegar ou impoñer condicións desiguais sobre o seu uso. A cidadanía nada ou empadroada en Ogrove, así como as asociacións mecas incluídas no Redín, teñen dereito a acceder en condicións de igualdade aos recursos públicos, e isto inclúe o auditorio. Por lo tanto, faise imprescindible aprobar unha ordenanza que estableza prazos, requisitos, criterios de preferencia, como a veciñanza, o interese social ou a non lucratividade, así como un réxime sancionador claro. Asemade, a xestión eficiente do auditorio require persoal cualificado e permanente. Actualmente, a falta dunha persoa conserxe encargada e dunha técnica ou técnico de son e luces encargado dun material de alto custe dificulta o bo funcionamento do espazo, limita os seus horarios de apertura e impide un uso profesional e seguro por parte das entidades locais. Por todo isto, o Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, requirir ao equipo de goberno que elabore e presente no prazo máximo de 6 meses unha ordenanza reguladora do uso do Auditorio Municipal do Grove, que inclúa, como mínimo, criterios obxectivos de asignación do espazo baseados na veciñanza e grupos culturais do Grove, no interese xeral e na antigüedade da solicitude. B. Garantir a cesión transparente do espacio mediante criterios de adxudicación obxectivos e un rexistro accesible. Para evitar favoritismos, asegurar a equidade. Os trámites e o calendario de ocupación deben estar documentados, digitalizados e abertos á consulta da cidadanía. C. Un réximen de taxas ou presos públicos diferenciados para veciños e veciñas, entidades locais sen ánimo de lucro e usuarios, asociacións ou empresas de fora do concello. D. Causas de denegación, revogación e sanción por incumprimento das condicións de uso. E. A obriga de publicar no tabuleiro electrónico na páxina web municipal o calendario de reservas e as persoas ou entidades beneficiarias. F. As solicitudes do espacio deben ser realizadas con suficiente antelación. Creemos que 7 días hábiles é a exigencia mínima para ver os documentos e logo informar, propoñer, aprobar ou denegar. Segundo, dotar o auditorio dun orzamento independente para o longo do ano que inclúan os gastos e ingresos que se poidan derivar do seu uso. Dese xeito evitaránse interferencias económicas co resto das actividades culturais. Terceiro, reclamar ao equipo de goberno que proceda á creación e dotación dunha praza de persoal laboral fixo ou funcionario coa categoría de conserxe ou encargado do auditorio, con funcións de apertura, peche, vixiancia, mantemento básico e apoio ás persoas e asociacións usuarias. Cuarto, reclamar a SEMADE a creación de dotación dunha praza de técnico-técnica de son para garantir a calidade técnica das actividades e a conservación do equipamento de informática, son e iluminación do auditorio. Quinto, instar a incorporación destas dúas prazas ao cadro de persoal municipal e a súa oferta pública de emprego na seguinte convocatoria que se realice, ou a súa provisión mediante os medios legais oportunos. Sexto, dar traslado destes acordos ás asociacións veciñais, culturais e profesionais do municipio para o seu coñecemento e invítalos a aportar suxerencias na creación da futura ordenanza. Quero decir tamén que me quedou un pouquinho atrás un tema que é o da limpeza do auditorio despois das actuacións. Se mo permiten, como sexto ou séptimo punto, deberíase engadir tamén digo de memoria, a obriga do Concello de limpar efectivamente o Concello despois das actuacións, máis e sobre todo se son gratuitas, é dicir, se son feitas sin cobro ningún por parte, sin ánimo de lucro ningún por parte dos que as realizan. Paréceme de xustiza. Gracias. Ben, gracias. Abrimos turno de intervencións.
Señor Otero. Sí, boas novamente. A verdade é que queríamos unhas preguntas e despois unhas consideracións que temos sobre a moción, porque existe unha normativa municipal de uso das instalacións municipais na que se regula, está regulado bastante completo. De feito, hai xente que incluso di que é demasiado polas cuestións que hai, que é moi burocrática. Pero, digo, non sei se sucedeu algo que nós descoñecemos, porque non tivemos ninguna información, porque hasta ahora estivose cedendo o espacio ou tal, non sabemos se hubo alguna cuestión que sucedera que nós non teñamos constancia, eu volvo a repetir, polo que se propón esta moción, digo, modificar a actual e engadir puntos concretos ou calquera outra cuestión para propoñer esta regulamento propio, non como está, ou incluso modificando o actual. Sí que concordamos en que as reservas, cesións non só do auditorio de calquera espacio municipal, sea cultural, deportivo ou de salas, debería haber un calendario público, digamos, entra na página web, ese calendario, sabes que hai reservados eses espacios, unha facilita non pisar a hora de facer solicitudes, e dúas tamén xa prevés os traballos de ver algo no auditorio a ver que é, ou na Casa da Cultura ou que sea, onde sea, non? No pabellón municipal ou calquera espacio. Entón, sí que aí concordaríamos en que é necesario ese tipo de calendario público. No momento que se ejecuta a reserva, automáticamente aparece na web. E despois, bueno, o tema do persoal é un dos incumprimentos deste goberno con este grupo municipal desde o inicio do mandato. Era dotación de persoal para o auditorio, de feito incluíase tamén para as monxas, e tamén o do técnico de turismo estaba dentro do acordo de persoal para o auditorio, co cual nese aspecto, lógicamente, é necesario persoal para o auditorio, lo vamos reclamando dende que se abriu o espacio. Nada, gustaríamos que esas dúbidas que nos xurden en canto a proposta de modificación dese regulamento, volvo a dicir, ata agora nadie se nos queixou de cando solicitaban permiso de que había alguna cuestión ou que pasou algo concreto, de que non lle deron ou que sea, non temos constancia ninguna. E así que é certo que o tema tasas, e se quería incluir, quizás sería ideal actualizar o que son as tasas municipais nese espacio, diferenciando mellor o tipo de espacio, e incluso sí que hai concellos que sí que teñen que os actos que organiza os empadroados, ou sean veciños ou sean asociacións, suelen ter menos custo, algo menor, que os que son organizados por xente de fora, lógicamente se é con ánimo de lucro, ainda máis. Nada máis polo de agora. Moitas gracias, señora Otero. Sí, boas noites. Desde o Grupo Municipal Popular cremos que é razoable estudar unha normativa máis específica para un espazo cultural destas características, especialmente no relativo á transparencia das reservas, aos criterios de uso e á igualdade de acceso por parte das distintas asociacións e colectivos do Grove. O que vexo máis complicado é o de dotalo económicamente, o da contratación de persoal, esas cousas, pero sí estamos de acordo no fundamental da moción. Moi ben, moitas gracias, señora Galiñanes. Moi ben, boa noite. Desde o Goberno concordamos totalmente en que é necesario ter unha normativa específica para este espazo. Se ben é certo que este Concello conta con unha normativa do ano 2016 para o uso de espazos de locais culturais e locais sociais, que ten unha normativa que se está utilizando sin ningún problema, que seguramente, habería que actualizala, e esa normativa, xa adianto que habería que actualizarlle as taxas, porque leva desde 2016 sin actualización. Independientemente de eso, creemos que é independiente a normativa de uso ou a ordenanza de uso co que sería a ordenanza de tasas. Creo que é unha cousa que tería que ir totalmente separada. En este caso, as tasas de uso do auditorio requieren de un estudio bastante profundo porque son, en realidade, gastos que ata hai pouco non existían e hai que cuantificar os gastos reais que está tendo o uso do auditorio
descontando o uso da Escola de Música, porque sabemos que é un edificio de uso común, o sea, uso compartido, perdón. Pero, ademais, na normativa, hai cousas que aquí se piden que xa están contempladas, como, por exemplo, criterios obxectivos de asignación de espacio baseados na veciñanza e grupos culturais do Grove e no interese xeral e na antigüidade da solicitude. No artigo 6 da normativa que lles acabo de decir, do 2016, dice que contan con inicial prioridade para o uso dos locais e espacios municipais os actos e actividades organizadas polo propio Concello, cousa que me parece bastante lóxica, que os actos culturais do Concello vayan con antelación, o sea, teñan prioridade. E despois dice que se dous ou máis grupos, persoas, entidades están interesados, se intentará que se poñan de acordo, pero sobre eso vai o rexistro, a entrada no rexistro. O que primeiro fixera a solicitude é o que ten prioridade. E ben marcado que as asociacións municipais terán prioridade sobre outro tipo de asociacións. Tamén é verdade que a documentación a presentar está dispoñible e accesible. Non negamos que é necesario facer un calendario público de ocupación, un calendario transparente que sexa que este na página web, que todos poidan pois informarse puntualmente de por quen está ocupado e en que momento está ocupado. É certo que dende Cultura se lle facilita a todo o mundo como ten que facer as solicitudes, cando teñen algún tipo de dúbida, non hai ningún tipo de problema en axudarlles a complementar todo, pero sí que nos parece unha cousa boa para permitir maior transparencia e axilidade que exista un calendario, pois como ben apuntaban desde Esquerda Unida, pois tamén para outros locais, non só este do auditorio. E en canto ao réxime de tasas, que xa digo que as tasas e o precio público habería que ver cal dos dous se aplicaría aquí polo tema das bonificacións, é algo que hai que estudiar diferenciado da propia ordenanza, pero a normativa actual diferencia entre asociacións sen ánimo de lucro que no Grove están bonificadas ao 100%, debe ser dos únicos concellos que o uso do auditorio está bonificado ao 100% cando é unha asociación sen ánimo de lucro, e outro tipo de actividades organizadas por empresas ou autónomos en que se diferencia cando esa actividade ten unha contraprestación por parte de quen asiste ou non, o sea, cando hai entrada ou cando a entrada é de balde. Cando a entrada é de balde, as tasas están bonificadas tamén para esa asociación que organiza. Entonces, creo que sí que hai que revisar as tasas para que cubran os gastos reais, hai que actualizar as tasas de todas as instalacións do Concello, pero non lle vexo tampouco unha cousa, se están bonificadas ao 100%, non vexo máis bonificación que facer desta forma. E en canto ao punto que apuntaba o señor Noia de memoria, creo que dixo o punto 6º ou 7º, non recordo, polo tema da limpeza, eso vai encadenado ao tema de persoal, o auditorio non ten persoal propio. En este caso sí que é bastante difícil contratar un sistema de un servizo de limpeza, porque os horarios para facer a limpeza nun espazo deste tipo é complicado, porque moitas veces se limpa ás 12 da noite un sábado para o domingo poder ser utilizado por outra asociación. Entonces, ata o de agora, as propias asociacións se están encargando de deixar o auditorio tal cual se lles entregou. Ben sexa contratando un servizo de limpeza ou facendo eles directamente. Sí que é verdade que as asociacións culturais do Grove recuperan ese gasto nas subvencións culturais. O que gastan en limpeza e en técnico de son o inclúen como gastos os que presentan a levar unha subvención cultural e están prácticamente cubertos pois todos eles. Eu sei que a hora de pagar para todo o mundo parece moito, pero se facemos números, o Concello do Grove debe de ser dos concellos da contorna que máis invierten en cultura
e en actividades culturais por habitante, xa sexa con actividades propias ou subvencionando actividades que fan as asociacións. Na propia ordenanza tamén existe, na normativa, que existe agora mesmo, veñen recollidas tanto as causas de denegación como de revocación, sanción. Ahora, se poden revisar perfectamente e se pode ver si hai que facer algo específico para este espazo, porque quizáis hai algunha cousa que non ven contemplada que se poida facer en este espacio que suporía unha causa pois de sanción que en outro espacio pois non tería sentido, así que non temos problema en revisar todo isto e tamén eso, que o calendario sexa público. Agora si hai que determinar que tempo de antelación se pode marcar. Un ano non pode estar con antelación porque o Concello ten que marcar as súas actividades, pero, bueno, se pode marcar ao mellor 6 meses e ir abrindo pouco a pouco, mes a mes, a ocupación que vai tendo para que o Concello pois poida ir marcando as súas actividades en función, pois moitas veces, de subvencións e de actividades que pode conseguir pois de outras administracións. O tema das solicitudes, concordo que ten que ter un tempo mínimo e suficiente de antelación, pero non serían 7 días. Eu creo que mínimo deberían ser 15 días, cando non 21, porque esta tramitación hai que facer un expediente que vai sempre aprobado en Xunta de Goberno. As cesións do auditorio van todas aprobadas a través de Xunta de Goberno. Pois pode haber, non sei, 1 ou 2 ao ano que se piden sin antelación e se fan por decreto, pero intentamos que todo vai á Xunta de Goberno e que todo cumpla os trámites totalmente iguales. Pode haber, pois eso, unha causa extra de forza maior, pero todo ten que levar unha tramitación, unha transparencia para que sexa igual para todos os veciños e para todas as asociacións. Dotar o auditorio dun orzamento independiente, pois tamén estamos de acordo. O que non podemos actualmente, cos ingresos que existen e co orzamento que existe, é facer unha partida a maiores para o auditorio. Si que se pode, dentro das partidas de cultura, diferenciar o que sería auditorio do que serían outros espazos. Pero agora mesmo, cos ingresos que hai, aínda que eu lle pida o que sexa a señora interventora, vai decir que se non hai, non pode escribir, por moito que ela escriba ali números, se non hai unha base detrás, non se pode facer. E o mismo coas plazas. É verdade que están incluídas 2 plazas para auditorio na RPT, pero hai que aprobar o RPT e, sobre todo, hai que dotalas económicamente e hai que darlles tamén funcións específicas. Non sei se estas que pon aquí serían as necesarias, é algo que se pode valorar, pero sí que fan falta persoal para ali, pero isto pasa por aprobar unha RPT e ter orzamento para dotalas económicamente, para poder sacalas e que sexa realmente efectivo. Entonces, dende o Goberno queremos puntualizar estes temas porque non vemos mal facer unha normativa específica, podemos sentarnos e facela sin ningún problema, pero creemos que realmente a ordenanza de 2016 tampouco queda super desfasada para o que son as actividades que se fan no auditorio. Pero, sí que podemos revisala sin ningún tipo de problema. Moitas grazas. Moitas gracias. Señor Noia, ten a palabra. Bueno, isto é unha moción. A ordenanza ainda hai que facela. Entón, se son 7 días ou 21 días, eso sería unha cuestión de consensuala, tal como se pon no punto 6 da moción, no primeiro punto da moción. De feito, falamos de crear unha ordenanza para ese edificio por unhas razóns obvias. Vamos a ver, que voume o que o señor Otero. Vamos a ver, a día de hoxe, o auditorio, como ben dixo a concelleira, leva con unha ordenanza feita do 2016. Esa ordenanza quere dicir que é a mesma ordenanza para unha biblioteca que para un auditorio de 600, con un aforo de 500 e pico, 600 personas, máis ou menos. 460, máis pequeno, pero moi grande, non?
Entón, nós consideramos que é necesario. Ademais, vemos como se está degradando tanto o uso como tamén o cabreo que moitas asociacións teñen despois de actuar nel. Non? Ou incluso, unha última ocasión que sucedeu, que un rapaz do Grove que ven a facer como se di? Unha actuación de maxia, ten que ir directamente a un lugar privado que lle deixaron porque o que lle querían impoñer de pago era exagerado. E sabendo que, efectivamente, pode ser que tuvera ánimo de lucro, pero tamén sabemos que non é Carlos Blanco. Entón, creemos que iso debería ser mirado razonablemente. E para iso, crear unha ordenanza propia que leve a que os que teñan que pagar moito, que paguen moito, os que teñan caché, que paguen, os que teñan o xusto, non moito, o xusto, pero logo, si as persoas nacidas no Grove, empadroadas no Grove, ou as asociacións que están no Redín, tal e como se expón na moción, pois teñan un trato específico. Para iso se pretende unha ordenanza, para que non se meta no global da ordenanza que era. Iso por un lado. Por outro lado, eu na ordenanza actual, no artigo 4, hai no artigo 4b1, actos ou actividades con prezo público, o número 1, poderán ser obxecto de cesións as instalacións municipais con destino a actividades que comporten un prezo público, sempre que se acredite que a dita actividade pode ser do interese da cidadanía, pola súa natureza cultural, deportiva, formativa, participativa ou de ocio en xeral. Claro, isto é amplísimo. É amplísimo. O sea, quen controla isto? Por outro lado, no artigo 4.4 desa mesma ordenanza, se o informe favorable nos días e franxas horarias solicitadas non houber ningunha outra petición que cumpra os requisitos, a Xunta de Goberno local ou o concelleiro en quen delegue poderá outorgar a correspondente autorización, debendo en todo caso autorizar no acordo o importo máximo que se pode cobrar ao público asistente. É dicir, que dá, se non entendo mal ou se non leo mal, dá potestade a que un concelleiro nun momento dado poida impoñer o precio público que queira cobrar a persona que quere actuar, non? Refieres a iso. Para o que se debe ter en conta os datos da memoria económica. Debe haber unha memoria económica. Todo co obxecto de evitar que o acto ou actividade que se cualifica como de interese para a cidadanía e que implica unha cesión de instalacións públicas poida comportar un lucro excesivo para quen o organice. Bueno, pois por todo isto necesitamos unha ordenanza explícita, porque non vamos a poñer isto para o que é a Casa da Cultura ou a sala da Casa da Cultura. Refírome a eso. Entón, creo que unha ordenanza ben feita e concreta para este edificio é necesaria. Desde o meu punto de vista, imprescindible. Gracias. Ben, gracias, señora Galiñares. Vale, solamente por puntualizar. É certo que na ordenanza, este último punto que acaba de ler o señor Noia, dice que dende a Xunta de Goberno se podería establecer o prezo máximo cumplindo certos requisitos. É algo que non se fai nunca e non se fixo nunca porque a ordenanza de tasas, que é outra ordenanza aparte, non o especifica. Entonces, como non vai especificado nas tasas a cuantía, a porcentaxe que se lle podería cobrar, non se aplica. De todas maneiras, nós non estamos en desacordo con facer unha ordenanza propia que para este espazo. É certo que a ordenanza que hai de 2016 sí que en ese momento se facían actividades culturais no Salón de Atos da Casa da Cultura, similares, vamos a decirlo así, as que agora se están facendo no auditorio. Había, pois, obras de teatro organizadas ou espazo, non sei, maxia ou outro tipo de actividades, cine organizado polo propio Concello, e tamén había actividades que solicitaban asociacións culturais e actividades que solicitaban empresas privadas con ánimo de lucro.
Entonces, se fixo esta ordenanza para que as empresas privadas que pedían espazos públicos, empresas privadas con ánimo de lucro que pedían espazos públicos, pagaran polo uso deses espazos públicos, que me parece unha cousa lóxica, sexan do Grove ou de, non sei, Santiago, por poñer un sitio. Entonces, que se pode facer unha ordenanza específica? Sí, se nós non temos ningún problema, de feito, a nosa opción é absternos e que isto salga adiante e poder traballar en unha ordenanza propia. Agora ben, as tasas non poden levar unha discriminación por razón de empadronamento de xeito legal. Non se pode. O sea, non podemos discriminar a un veciño de Sanxenxo con respecto a un veciño do Grove e as tasas, o sea, a lei non o permite. E en canto ao tema que plantexaba do veciño do Grove que solicitou o uso do auditorio para un espectáculo privado con ánimo de lucro, é unha empresa afincada en Barcelona. Por moito que o rapaz nacera no Grove. É unha empresa afincada en Barcelona que sí, pois, lle facía ilusión expoñer o seu espectáculo no sitio onde naceu, me parece algo maravilloso, e se lle tratou de reducir as tasas que tiña que pagar o máximo que se podía. El intentouse ver a fórmula para que el tuvera unhas tasas mínimas. O que non se pode a unha empresa privada coa ordenanza na man é facerlle unha exención total, porque el iba a cobrar unha entrada polo... Xa non é que fora uso, o sea, unha empresa privada sin beneficio económico, el iba a cobrar unha entrada pola asistencia a ese espectáculo. Entonces, coa lei na man non se podía facer máis reducción da que se lle propuxo. Entonces, bueno, nos, dende o Goberno vamos a absternos e esperamos poder ter unha ordenanza específica para este equipamento na maior brevedade posible. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Non sei, señor Noia. Rematamos e votamos. Artigo 15. Taxas. Artigo 15, 1.1. Taxa pola utilización de salón de actos. Utilización das instalacións por entidades privadas con fin de lucro nas dúas primeiras horas de utilización. 40 euros por hora ou fracción. Podemos seguir, B, utilización das instalacións por entidades privadas con fin de lucro a partir da terceira hora, 20 euros. 50 euros, 25 euros, en fin. Ben, dito isto, eu non quero agora referirme a algo particular ou a un caso que pasou que a min, sinceramente, creo que se debería chegar a un acordo, creo que as persoas hai que tratalas ben, creo que hai que collerles o teléfono cando chaman, creo que, en principio, se hai unha boa vontade, o que hai que chegar a acordos. Mismo poñía aí que en caso de deixar, eu creo que habría que chegar a acordos. Mesmo que pon aquí, pon tamén que o Goberno pode fixar as taxas, non que o que queira a persona que o pon, sino o propio Goberno cando se lle cede gratuitamente. Eso é o que pon aí nesta ordenanza. Lóxicamente, a mí esta ordenanza para isto, estou dicindo que non me sirve porque inclúe o que é un auditorio e trata exactamente igual a un auditorio que é unha sala da Casa da Cultura, que é unha biblioteca. Entonces, non é o que nós queremos. Vale. De todas formas, todo é o que pode ser xusto ou non, define directamente do que se pretendía facer nel. Creo que non era exactamente un ánimo de lucro desconsiderado, porque ademais non era tampouco un espectáculo como Carlos Blanco, insisto, que supoño que Carlos Blanco ou Touriño ou calquera destos que ven e fai un acto dese tipo, sí que está Touriñán, Touriñán. Seguramente o que queren é precisamente eso, un ánimo de lucro no seu espectáculo, e van a eso directamente, e fan unha ou dúas ou tres funcións, e seguro que poden limpar unha despois de outra e todo, porque viven deso.
A ordenanza que deberíamos facer é buscar e regularlle o uso para evitar uns malos entendidos, nada máis, e intentar tratar a todo o mundo equitativamente. E tratar a todo o mundo equitativamente é diferente a igualmente, porque cando se trata a xente igualmente, ou igualdade consiste en dar as mesmas oportunidades e recursos a todos. É vital para evitar unha discriminación e garantizar dereitos básicos, pero a equidade consiste en adaptar o trato ás persoas, vale? Adaptarse. As persoas parten de situacións distintas e tratar a todas por igual pode terminar sendo injusto ou excluinte. Busquemos pois a igualdade, pero sobre todo busquemos a equidade. Eso é o que aspiramos con unha ordenanza nova. Gracias. Moi ben. Procedemos á votación desta moción presentada polo BNG. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por 5 votos. Pasamos agora ao punto número 7, expediente 1779/2026, ditamen da moción do Grupo Municipal de Esquerda Unida para a adhesión do Concello do Grove á Rede de Cidades Amigas da Infancia da UNICEF España. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa Xeral, celebrada no día de hoxe, ditaminouse favorablemente a moción do Grupo Municipal de Esquerda Unida para a adhesión do Concello do Grove á Rede de Cidades Amigas da Infancia de UNICEF España, con 2 votos a favor de Esquerda Unida e 7 abstencións, 4 do Partido Socialista, 2 do Partido Popular e 1 do Bloque Nacionalista Galego. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Sí, boas novamente. Moción para a adhesión do Concello do Grove á Rede de Cidades Amigas da Infancia de UNICEF España. A infancia e a adolescencia constitúen un colectivo fundamental para o presente e o futuro do Grove. Garantir o seu benestar, a igualdade de oportunidades e a súa participación activa na vida pública debe ser unha prioridade das políticas municipais. Porén, a realidade demográfica do municipio evidencia importantes retos que fan necesario un cambio de enfoque nas políticas públicas locais. O Grove conta con alrededor de 10.800 habitantes, dos cales apenas entre o 13 e o 14% son menores de 18 anos, mentres que máis do 24% da poboación supera os 65 anos. Esta estrutura demográfica reflite un claro proceso de envellecemento e unha progresiva reducción do peso da infancia e da mocidade, acompañado ademais dun crecemento vegetativo negativo nos últimos anos. Esta situación non é allea á realidade xeral de Galicia, mas precisamente por iso require respostas decididas a nivel local. Mentres outros concellos galegos teñen avanzado na incorporación de políticas específicas da infancia, participación juvenil e planificación estratégica, algúns deles recoñecidos como cidades amigas da infancia, no Grove non existe actualmente unha estrategia integral, transversal e dotada de recursos dirixida á infancia e á adolescencia. A ausencia desta planificación supón unha oportunidade perdida para mellorar a calidade de vida das familias, favorecer a conciliación, fixar poboación nova e implicar as novas xeracións no deseño do modelo de vila das próximas décadas. A Convención sobre os Dereitos do Neno establece a obriga das administracións públicas de garantir o benestar, a protección e a participación activa da infancia en todos os ámbitos da sociedade, recoñecendo aos nenos, nenas e adolescentes como cidadáns de pleno dereito. Neste marco, a iniciativa Cidades Amigas da Infancia, impulsada por UNICEF e desenvolvida en España por UNICEF España, constitúe unha ferramenta contrastada que permite aos concellos avanzar cara un modelo de gobernanza máis inclusivo, participativo e centrado nos dereitos da infancia e adolescencia. A adhesión a esta rede non supón únicamente a obtención dun recoñecemento institucional, senón a implantación dun modelo de traballo baseado no diagnóstico da realidade local, a planificación estratégica, a participación real da infancia e adolescencia, a coordinación transversal entre áreas municipais e a avaliación continua das políticas públicas. A experiencia de outros municipios amosa que este modelo non son mellor as políticas de infancia, senón que contribúe a unha mellor coordinación municipal, a dinamización social, a construción dun proxecto de futuro máis atractivo para a poboación nova. No caso do Grove, avanzar nesta liña non é só cuestión de compromiso cos dereitos da infancia, senón tamén unha necesidade estratégica para facer fronte ao envellecemento demográfico e garantir un desenvolvemento social máis sostible, inclusivo e equilibrado.
Promover a participación activa da infancia e da adolescencia no deseño do Grove das próximas décadas é, en definitiva, unha aposta por unha democracia máis forte, máis inclusiva e con maior capacidade de futuro. Por todo o anteriormente exposto e polo que o Grupo Municipal de Esquerda Unida somete a consideración do Pleno a aprobación da seguinte proposta de acordos. 1. O Pleno do Concello do Grove acorda iniciar os trámites necesarios para a adhesión ao programa Cidades Amigas da Infancia promovido por UNICEF España. O Concello do Grove manifesta o seu compromiso coa aplicación efectiva dos dereitos da infancia de acordo coa Convención sobre os Dereitos do Neno, incorporando este enfoque nas políticas públicas municipais. 3. Crear unha estrutura de coordinación interna que impulse e supervise as políticas municipais de infancia e adolescencia, garantindo a transversalidade entre áreas. 4. Promover a creación dun Consello Municipal de Infancia e Adolescencia no Grove, como órgano estable de participación real dos nenos, nenas e adolescentes nas decisións municipais. 5. Elaborar un diagnóstico da situación de infancia e adolescencia no Concello do Grove, tendo en conta factores sociais, educativos, urbanísticos e de acceso a servicios. 6. Desenvolver un plan local de infancia e adolescencia con obxectivos claros, accións concretas, indicadores de avaliación e dotación orzamentaria suficiente. 7. Solicitar formalmente a participación do Concello do Grove na próxima convocatoria do programa Cidades Amigas da Infancia. E 8, e último, dar por traslado este acordo a UNICEF España, así como os distintos departamentos municipais implicados e a comunidade educativa do municipio. Bueno, esta moción, hai moitos concellos que están adheridos a esta rede de Cidades Amigas da Infancia, onde non só son faladurías, sino é realmente poñer a infancia e a adolescencia no centro da política local, e creo que sería beneficiosa para o noso concello, co cual pido o apoio de todos os grupos. Nada máis. Moi ben. Alguna intervención? Señora Otero. Sí, nada, dende o Grupo Municipal Popular vamos a votar favorablemente porque queremos deixar clara a nosa posición, que creemos que a protección á infancia, o apoio ás familias e necesidade de construir un Grove con futuro para os nosos fillos, precisamente porque nos tomamos moi en serio e nos preocupan estas cousas. Tamén queremos que esta moción se quede baseada nun titular sen solucións e que sean medidas reais para o noso concello. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención máis? Non? Procedemos, por tanto, a votar a moción de Esquerda Unida. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto do día, que son mocións de urxencia. Temos unha moción presentada polo Grupo Popular, concretamente solicitude de rebaixa das taxas municipais do programa Concilia Grove 2026. Como sempre que hai mocións de urxencia, primeiro procedemos a votar a urxencia e no seu caso se debatería a moción. Votos a favor da urxencia. Queda aprobada por unanimidade, polo tanto ten a palabra a señora Otero. Exposición de motivos. En pasadas datas, o Concello do Grove deu a coñecer o seu programa de conciliación estival Concilia Grove 2026, consistente en ludoteca para os máis cativos e un campamento de verán para os nenos e nenas máis maiores, o cal nos parece unha proposta acaída para axudar as familias en época estival e facilitar a súa vida laboral tal e como fan prácticamente todos os concellos da provincia. Porén, desde o Grupo Municipal do PP do Grove observamos con estupefacción, ao igual que a maioría da veciñanza, as elevadísimas tarifas municipais impostas polo goberno local para un servicio básico e imprescindible, xa que 130 euros mensuais polo campamento e ata 155 euros pola ludoteca son máis propias da oferta privada que dunha administración pública. Así, dende o PP queremos denunciar que o noso Concello fixa unhas taxas inasumibles para gran parte da poboación e que non resiste comparación co resto de municipios da provincia, posto que Vilagarcía de Arousa e Sanxenxo cobran 90 euros mensuais, Caldas de Reis percibe 65, Poio ten fixados 40 e incluso hai concellos como Forcarei ou Moraña que o prestan de balde. Sen chegar a estes extremos, dende o noso partido consideramos que o precio da conciliación estival pública no Grove é moi abusivo, polo que queremos instar ao goberno local a que o rebaixe desde este mesmo ano ata situarse nun termo medio do resto dos concellos. Ademais,
Compre lembrar que no Grove non existe unha oferta horaria maior que nos demais municipios que xustifique estes prezos, posto que a ludoteca funciona 5 horas de 9 a 14 en xornadas laborais, ao igual que na práctica totalidade dos demais termos. Mentres que o campamento ten incluída unha atención máis reducida ao non alcanzarse nin sequera as 4 horas diarias ou estar establecido entre as 10 e as 13:45. Ante esta situación, desde o PP queremos que, ademais, o Goberno socialista debería ter un pouco máis de sensibilidade cara aos veciños antes de fixar estas elevadísimas tasas e debería rebaixalas de inmediato, posto que moita xente está a afrontar na actualidade unha forte inflación na cesta da compra, a vivenda, os vehículos ou o combustible, polo que non creemos que a conciliación deba ser unha carga máis na xa excesivamente pesada mochila diaria de sacar adiante unha familia. Desde o noso grupo somos perfectamente coñecedores de que o prazo de inscripción pechouse o pasado 29 de maio e que o período de pago destas actividades de conciliación fixouse para comezos de xuño. Pero creemos que se hai vontade política hai tempo de sobra antes de que comece este programa o próximo mes de xullo e dispoñemos das ferramentas administrativas e políticas necesarias para rebaixar o precio dos servizos de conciliación pública e chegado o caso de devolverlle a diferencia a aqueles usuarios que xa fixeron o seu abono. O noso partido cree que esta reclamación é de xustiza e de que as familias do Grove agradecerían estes merecidos e necesarios descontos nestas taxas municipais. Por todo isto, o Grupo Municipal do Partido Popular do Grove presenta a seguinte proposta de acordo: que o Concello do Grove emprenda de inmediato o procedemento administrativo para rebaixar as taxas municipais de todas as actividades enmarcadas no programa Concilia Grove 2026 ata uns precios máis acaídos e acordes á realidade da inmensa maioría dos municipios e acometa dito proceso de xeito urxente para que as novas tarifas sexan aplicables xa na presente edición que comenzará o vindeiro mes de xullo. Bueno, nada, un resumen, creo que todos estamos de acordo que é necesario un programa de conciliación do verán, pero é certo que as taxas do Concello a moita xente sonlle inasumibles e é un problema para moita xente que debe recurrir a eles, pero non pode económicamente. Eso é todo. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos turno de intervencións. Señor Meis. Boa noite. Dende Esquerda Unida levamos anos propoñendo melloras reais para actividades que favorezcan a conciliación familiar, tanto en prezos como nas datas nas que se realizan. E este ano, a parte do problema que do prezo, súmase o problema de prazas, xa que o campamento de Rosalía deixase de ofrecer. E a eso súmaselle que agora mesmo no Grove deixase de ofrecer o servicio de comedor con todo o que lo vai conlevar, porque vai haber familias que vai a ter que pedir reducións de xornada ou cambios de horario ou incluso perder traballos por culpa de non ter con quen deixar os fillos en esas horas. E para todo isto existen varias liñas de axudas ás que nos poderíamos acoller, como, por exemplo, o plan corresponsables que xestiona a Xunta a través do Ministerio de Igualdade, e que este non funciona simplemente como unha subvención complementaria, senón que é unha ferramenta para cambiar o modelo de conciliación municipal e que cubre dende campamentos de verán, ludotecas de conciliación, servicios de cuidado infantil, actividades extraescolares non letivas e apoio a familias con menores de ata 16 anos. E que se o Grove a solicitase, reduciría a cota mínimo a metade, xa que concellos da súa densidade recibe neste mesmo ano ata 55.000 euros por este tipo de propostas. Creemos que apostar por este modelo de conciliación actual axuda a afogar as familias e non favorece para nada a que o acceso a estes campamentos sexa universal. Pero, bueno, a pesar de que imos tarde para esta axuda, creemos que a día de hoxe aínda existe unha solución para poder reducir a cota destas matrículas,
que é remanente, porque recordamos que aprobamos fai 2 meses un remanente, pero non é todo o remanente que quedou do ano pasado, o sea, cartos hai e unha partida para axudar a sufragar eses gastos pódese sacar se se quere, e pouco máis. Simplemente porque hoxe estiven vendo e ainda non temos acceso a adxudicación do contrato deste ano, pero sí que, revisamos o do ano pasado e vemos que a organización do evento adxudicouse en 13.388 que foron sufragados por 2 concellalías, non? Se me equivoco, Deportes e Educación. Solo preguntar, aparte de eso, que conleva ese contrato? Porque, botando contas, si se cubren as prazas ao 100%, a recaudación é de 46.000 euros mensuais pagados polos nenos. Fora ese 10% que aparece que de axudas sociais. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Noia. Boa tarde, outra vez. Efectivamente, ao BNG parecen desproporcionadas as tarifas que se pretenden aplicar por parte do Goberno, tanto para a ludoteca como para o campamento deportivo. Vemos a moción un pouquiño superficial. Non sei se é que non lle dou tempo a máis, pero eu profundizaría un pouco. Profundizou agora Anxo no tema, pero eu vou a profundizar quizá un poquinho máis. Facemos unha comparativa cos 3 anos anteriores dos costos do costo que lle supoñía por familia un crío. Era que o 2023 cobrábanse 98 euros. Os cales, se collías o plan Madruga, sumabas 20 euros máis. Isto supoñía 78 euros mes, máis 16 euros mes para un irmán. É dicir, porque ademais descontábase un 20%. A ludoteca eran 125 máis 30 euros mes. A mí xa estas no 2023 xa me parecen caras. No 2024 sumáronselle 5 euriños máis, subiron 5 euros, co plan Madruga máis 25 euros, na ludoteca en vez de 125, 130, e o plan Madruga na ludoteca mantívose. Pero no 2025 pegou o típico taxazo, non? É curioso, de 103 euros sumaron 22 euros máis. Mais logo 25 euros ao mes do plan Madruga. E curiosamente, con esa subida de 22 euros do 24 ao 25, reducen o desconto aos irmáns, pasando dun 20% a un 10%. 150 xa na ludoteca, o sea, 150 euros xa era o ano pasado, máis 30 euros ao mes. Este ano, 130 euros ao deportivo, 155 a ludoteca, non vin se hai algún tipo de desconto, o que é na información ás familias, polo menos non aparece, o sea que xa, nin a desconto para irmáns. Bueno, non ten moito sentido. Porén, hai un logo da Diputación que fai pensar que algunha subvención cae por aí. En fin, que isto, sinceramente, sí que merece que den para atrás, que den unha boa excusa, non lo volveré a hacer máis, como a do emérito, e reemplazar a parte económica o antes posible para comenzar de bo xeito. Nesta mesma moción tamén, en isto quero ser un pouco crítico, arriman moito a súa sardiña porque evitan falar de Cambados, que é un goberno PSOE Bloque, somos Cambados e Cambados pode, un cuatripartito, evitan falar de Cambados, que tamén é de Valde. Bueno, eu preguntín se teñen é de Valde. Eu preguntín directamente e hai no é de Valde. Falan de Pollo de Caldas de Reis, tampouco me puxen eu a profundizar tanto.
Pero é curioso porque poñen a Sanxenxo ao mesmo nivel que Vilagarcía, e non é certo. Non. En Vilagarcía, na páxina do Concello, tamén un goberno do Partido Socialista, daí o contraste, non? 12 euros mes e 18 polos 2 meses. Eso o que é o campamento deportivo. Logo teñen campamentos tamén, incluso algún gratuito de urbano, algún gratuito, e logo hai outros que efectivamente cobran de 45 a 90 euros. Pero claro, iso é levar asco a túa sardiña, non é decir a verdade. A verdade é decirlo todo. Bueno, ahora mismo non te oe nadie, espérase. O que quero dicir, bueno, é que isto debe ser amosado con claridade. No BNG teríamoslo clarísimo, despois de ter buscado financiación en todas as administracións posibles. O costo sería en función de irmáns, de familias, e poñendo como principio básico o nivel de renda destas familias. A búsqueda da equidade, do que falamos antes, como chanzo superior á igualdade, dar máis a quen máis o necesita, cobrar menos a quen menos ten. Hai que asegurarse de que non fique ningún neno ou nena sin inscripción por non poder chegar ás súas familias a fin de mes. Polo tanto, creemos que esta moción queda corta en varios sentidos. Primeiro, no sentido económico, certamente, pero logo hai tamén un sentido que é no sentido social e de atención á diversidade. E queremos contribuir a esta moción solicitando que se engadan os seguintes puntos. 2 puntos. Valorar os costos do programa según criterios de renda e de cantidade de membros familiares e aplicar os descontos que sexan acaídos según as circunstancias, ou dito de outro xeito, habilitar un sistema de bonificación nas tarifas que teña en conta a realidade da veciñanza. E terceiro, reservar e habilitar plazas específicas para a rapazada con necesidades especiais nos campamentos e actividades de conciliación organizadas polo Concello. Durante o verán, co obxectivo de garantir a igualdade de oportunidades e o acceso a alternativas de lecer e conciliación. Este último punto considerámoslo tan importante como o primeiro, pois existen familias do municipio da contorna con nenas e nenos con necesidades especiais que atopan serias dificultades para acceder a actividades recreativas adaptadas, especialmente durante os períodos vacacionais. Ninguén debe ser relegado nin esquecida. Se se admiten este punto, votaremos a favor, e se non, igual nos abstemos. Gracias. Moitas gracias, señor Parada. Bueno, boas noites, que ainda non vos saudara. Teño, pois, varias cousas que decir. A primeira é que levo 7 anos como concelleiro, antes estuve, creo que 6, como técnico deportivo, e nunca recibín queixas polo prezo dos campamentos. Ou somos o PSOE, neste caso, os únicos que somos alleos ás queixas, ou nunca recibín queixas. E agora paso a falar a comparativa por municipios, que desde logo os datos son obxectivos. O que non aparecen é que o Grove nestes momentos inscritos, que casi como ano pasado, ten 675 prazas de campamento, 675. Saíron 200 e 100. Das 200 sempre se superan, ao final, bueno, pois collemos hai 440 inscritos no campamento deportivo, unha media de 220, 224 e 216. Algún que presentou fora de plazo, como outros anos se collían, tamén están insistindo a ver se entran. De momento, digo, a resposta foi negativa e que non entran. Pero son 440 rapaces. A parte na ludoteca temos 225, 119 en xullo, 106 en agosto. Non sei cantas familias se quedan fora porque non poden asumir o custo. Pero, desde logo, xa o digo, son 675. Sanxenxo é o segundo municipio que máis plazas oferta, que oferta 376 en todo o Brán. Algo máis da mitad que aquí. Seguimos falando de datos para despois falar de cartos. Entonces non é mesmo subvencionar a 675 que a 376. Eso é se encheran, que nunca enchen os seus campamentos. E seino porque cando eu formaba parte de Praxe, facíamos os campamentos de Sanxenxo e nunca se cubrían as plazas. E ten 2 campamentos de 96 plazas.
Vilanova ten 140, o prezo é inferior, ten 140 participantes e o que oferta en todo o verán, que son algo menos do 25% do que ofertamos no Grove. Cambados 270 nas súas ludotecas. Non falo de campamentos cos que colaboran os municipios, porque hai moitos cos campamentos deportivos e así que colaboran, e parece que son plazas propias, pero non son, porque aquí no Grove tamén hai campamentos a parte. E a illa, pois, oferta 140 plazas. Pois o mismo, está sobre o 20% do que ofertamos no Grove. E agora, pois, voulles a falar onde, o sea, o que está, en este caso, subvencionando o Concello. E o Concello, por cada participante do Deportivo, inclúe para a súa oferta 8 euros plaza. Os 130 que pagan, pois 8 máis. Pois daqui supón que o Concello vai poñer 3.520 euros a día de hoxe, cos que poría, se o concurso vai a este prezo, no campamento deportivo. Participantes da ludoteca. O Concello, neste caso, subvenciona con 25 euros plaza. 5.625 euros pon o Concello para este campamento. Participantes de servicios sociais. Os participantes de servicios sociais van a coste cero, porque sí temos en conta as realidades das familias do Concello do Grove. E aquí hai 15 plazas reservadas que si desde Servicios Sociales nos transmiten que teñen que ser 18, nos 7 últimos anos non se dixo nada, se son 20 ou son 25. Pois temos 15 participantes en cada mes que entran por Servicios Sociales. Son 30 rapaces, outros 3.900 euros que pon a Concellería de Asuntos Sociais, que era a terceira implicada nos campamentos. Participantes da ludoteca Servicios Sociais. Hai 10 plazas reservadas para a día de hoxe, que xa con nombres e apelidos, e son 3.100 euros que pon Asuntos Sociais para isto. O sea, xa son 7.000 euros que poñemos entre todos, desde logo, para as plazas de servicios sociais. Camisetas do campamento deportivo. Hai 252 participantes por 2 camisetas que xa desde fai anos que se lle dan, xa incluso cando organizaba a ADM, que son, en total, pois 504 camisetas que supoñen 2.016 euros a prezo do ano pasado. Aínda non están. Camisetas da ludoteca, 123 participantes, 246 camisetas, 984 euros. O Concello suele poñer os autobuses para levar os rapaces a surf. Antes poñíanse para levar a Cerceda. O ano pasado non podíamos asumilo porque supoñían 2.500 euros máis. Entonces, a proposta era cobrarlle os participantes que quixeran ou pudieran asistir. Revisaríamos igual eses casos de servicios sociais ou familias que non puderan chegar a eso. Vale, hasta aí temos 19.745 euros que asumo o Concello de Grove sin imprevistos. A parte, que non puxera pola mañá e deime conta despois, limpeza das monxas. Cambia de eterno inverno unha actividade que pode ser donde o temos cedido, a ter que realizar limpeza todos os días, porque o uso tamén está compartido, sobre todo dos baños, co taller de maiores que temos, todas as tardes. E a limpeza ten que ser exquisita. E aí son 1.000 euros máis, 500 por mes. Estes últimos anos, todos os últimos anos, e falo dos 7 últimos, houbo miniños con necesidades especiales que entraron, sobre todo na ludoteca. Non quedaron desatendidos nunca e hubo que poñer monitores especiales. A empresa non se podía facer cargo, porque se estamos falando en costes de un monitor de tempo libre, por eso suben os 5 euros, digo yo, o representante do BNG, por eso suben os 5 euros, o sueldo mínimo interprofesional subeu. Entonces, aquí o coste máis ou menos, e sei non, porque vivín con isto, tempo, o monitor a 5 horas está cobrando cerca dos 900 euros, e con Seguridade Social, pois, vaise os 1.300. Pois isto tamén o asume o Concello do Grove, cando hai meniños con necesidades especiales, incluso eso, os mantemos cos seus irmáns, ou poñemos monitor para estes casos, que moitas veces son responsables de un meniño, ou o ano pasado houbo dous meniños, meniño e meniña,
ao cargo de un monitor especial, que tamén se facía cargo o Concello. Estos 1.300 euros co prezo empresa, pois entre IVAs e beneficio da empresa, para non perder cartos, desde logo, vaise pois casi a 1.800 euros, por 2 meses son 3.600 euros. Estamos falando dunha subvención que o Concello asume dos campamentos por encima dos 25.000 euros. O que está claro que non podemos chegar a 675 plazas. Pero, se hai 675 plazas cubertas, e somos o Concello que máis pon, é que o precio, desde logo, non está fora de mercado. E sei que hai, pois, en este caso, quen oferta por privado, que ten os precios o mellor menores, como este ano é o caso do campamento de fútbol. Non sei os ratios que maneja, porque é diferente un campamento que outro. Digo, aquí, desde o Concello de Grove, pedimos que o ratio cos pequenos sea un 10, que chega a un 20 en outros sitios. Aquí pedimos que o ratio sea un 10 e no campamento deportivo que non pase de un 15. Isto supón que fai falta, pois, 12 monitores a parte de director nos campamentos e fai falta despois no outro, pois 20 monitores e a parte de director. Estamos falando de máis de 30 persoas contratadas. Non sei como funcionan o resto. Eu sei os números que podemos manejar nós. E 25.000 euros, se poñemos o logo, desde logo da Diputación, é porque pedimos, o sea, no plan Concellos pedimos 5.000 euros para o campamento deportivo. Pero o Concello do Grove, eu creo que está a nivel inversión, e gustanos invertir en estas cousas, desde logo, a altura de calquer concello. E, se ano tras ano superamos as 200 plazas e 100 plazas, é porque hai unha confianza moi grande no que se organiza desde o Concello do Grove. E tamén falo hora de comedor. Cando se ofertou desde o Concello, posibilidade de tupper, tal, e nunca chegamos aos 10 participantes que quixeran este servicio. Certo é que desde que se fai desde Rosalía os 3 últimos anos, esta necesidade, pois parece que a solucionan, ou son moitos rapaces que xa iban durante o inverno e prosiguen con este campamento. Non nos chegou demanda, sí preocupación por parte dos partidos políticos e o mellor de algún dos usuarios dali, pero a mí non me chegou demanda de decir, Quito, que ides a facer con isto? Sí, a través de Anxo Meis, que si como preguntou, é preocupado e con toda a razón, pero non das persoas. E nos nas Monxas temos o espacio que temos. Podríamos cambiar e ir a Valle Inclán. As experiencias que tuvemos cando foi en Valle Inclán é que nos baixaba de 100 personas a 40 persoas, porque no Concello do Grove, quenes botan unha man desde logo, axudar nas casas, na maioría dos casos son avós. Eu vexo no campamento todos os días, de que quen se encarga moitas veces dos traslados dos meniños, son os abuelos e as abuelas que botan unha man. Así que, como podedes ver, no cartel non se oferta este ano de novo plan madruga no campamento, o sea, non se ofertouse, pero non se chega aos 10 participantes ao plan madruga. Non hai necesidade hai 5 inscripcións que demostraron interés no plan madruga. Parece que non hai necesidade en esas horas porque temos a sorte tamén de que hai unha rede familiar ou rede de amigos dentro do Concello, desde logo que nos poden botar unha man en este caso. Estos son os datos económicos que se manejan. E agora, quero vos falar tamén, antes nombrou no Anxo, o bono Concilia. Por eso cambiaron os precios do Concello do Grove. Hasta fai uns anos non había bono Concilia. E resulta, o primeiro ano que hubo bono Concilia, decía, a verdad que, actuei casi negligentemente en este caso a hora de fijar os precios. Tiñamos un precio de campamento de 98 euros e a Xunta daba 100 euros mes para actividades, como dixo Anxo, de conciliación familiar por fillo ou filla para campamentos e ludotecas. 200 euros por fillo e no caso, hasta 500 euros por familia. Entonces, si as familias podían dispoñer de 200 euros, 500 euros por familia, refiéramos se hai 3 fillos, non dan 600. Se hai 3 fillos, dan 500 como moito. Se non, 200 e 200 para este tipo de actividades. Todos os usuarios dispoñen, piden a factura para despois solicitar esta axuda á Xunta. Entonces, en canto sale
os campamentos para as familias. O campamento deportivo salle en 30 euros rapaz, no caso do primeiro fillo. E se teñen 2 fillos, salle en 47 euros ao mes a unha familia. Non estamos falando de precios, estamos falando de 30 euros ao mes. E xa vos dixen, por un ratio de 1,10. E no caso da ludoteca, 55 euros ao mes sale a unha familia ter un fillo, 94 ter 2 fillos. Cando chega xente de fora non se compara a verdad, non me acordo ahora cales eran as vilas que tiñan o servicio gratuito. Cando chega a xente das cidades, di, joder, que barato é aquí, e se nota que moita xente ven pola oficina de xuventude e quere entrar nos campamentos, porque os precios son moi competitivos. Eu non estou falando de que non hai familias que lle resulte, desde logo, si teñen que abonar 310 euros pola ludoteca ata que reciben os 200 euros de axuda, pois igual lle supón un esforzo. Tamén estamos no período do ano que hai casi un 100% de traballo para, o sea, na nosa vila. Digo que si veñen ao campamento, si utilizan por conciliar, é porque están traballando. Digo que non se lle está pedindo máis que eso, que asumamos entre todos campamento. O que non podemos é estar cos presupostos que temos prorrogados, non podemos estar pensando, bueno, pues teremos que poñer 50.000 en vez de 25.000. Digo, é-nos inasumible. E preferimos eso, apostar un pouco máis pola calidad dos campamentos, e non estou falando, e aquí xa o sea, estes son os datos que nos varían, pero estamos falando de energías, de máis limpeza tamén nos pabellóns durante o verán, e a parte da convivencia tamén cos outros campamentos, que temos que facer maxia un día que chove para aloxar a todos os campamentos, porque a ningún, ni o de baloncesto, ni o de fútbol, nin a biqueira que sigue entrenando, se lle cerran as portas do Concello porque prevalezcan os campamentos municipales. Seguimos estando, compartindo, e se un vai a un sitio e outro vai a outro, estamos facendo, eso, malabarismos. Pero estes son os datos que nos manejamos. E, desde logo, non creo que se quede moita xente no Concello do Grove sin vir ao campamento municipal por culpa dos cartos. Sobre todo, tendo servicios sociais e asumindo isto. Non vin en outros concellos, que reserven estas plazas ou estén pagadas, por lo menos non publican. Nós temos as reservas ofrecidas desde o principio. E, por suposto, non vexo necesidade de que a moción, o sea, de apoiar a moción por parte do Partido Socialista, porque xa vos digo, non hai o prezo, creo que non foi nunca un problema, si o número de plazas, como este ano, que ainda hoxe tuve unha chamada de un pai que me decía, Quito, pero si non se cubriron todas, nunca nos deixastedes fora. Digo, xa, pero que en algún momento temos que acatar os prazos, porque senón isto é inviable e non podemos estar modificando día a día as plazas. Non teño máis que decir. Digo, se tendes algún outro tipo de aclaración, fago encantado. Moi ben, moitas gracias, señora Otero. Nada, con Anxo sí que comparto bastantes cousas das que dixo, e o que decía o señor Anselmo, eu os datos que tuven para facelo no momento que fixen a moción non foron concellos escollidos, o sea, son os datos que tiña e os que plasmei. E eu creo que tampouco non podemos confundir o feito de que se cubran as 600 plazas con que non sea caro. Estamos confundindo o económico coa necesidade probablemente da maioría das persoas de ter os rapaces nas ludotecas. Entón, e non sei, creo que o do subvencionable tamén nos outros concellos teñen a posibilidade de subvención da Xunta e son máis accesibles. Pero, bueno, no que che iba a decir tamén, Anselmo, é que nos puntos que ti nos propós, o punto 1 de asocialo a declaracións da renta non o vemos, e o punto 2 no que falabas de persoas con necesidades especiales, sabemos que xa se recolle e que así, entón tampouco xa non tería sentido incluílos. Gracias.
Moitas gracias. Abrimos entonces un último turno de intervención e votamos, señor Meis. Nada, foron moitos datos ahora así no momento para apuntar. Nada, simplemente unha puntualización. O bono Concilia sí que non cubre a todo, o sea, non todo o mundo se pode acoller a él, pero nos do que falamos é do plan corresponsables, que eso é unha axuda que se pode acoller ao Concello que non quita unha cousa, non quita outra. Pola miña parte nada máis, gracias. Moitas gracias. Señor Noia. Eu insisto en que os puntos, tanto o segundo como o terceiro, son válidos. Valorar os costos do programa según criterios de renda ou, dito de outro xeito, habilitar un sistema de bonificacións, precisamente para manter, se hai un bono que si cubre a unha xente e non cubre a outra, pois aplicar. Terceiro, reservar e habilitar plazas específicas para que pode ser que se cubra. Pode ser que estén feitas. Di o señor Quito que hai 10, 15 plazas nun campamento e 10 en outra. Bueno, pero iso hai no que poñer e hai no que difundir. É dicir, o que non pode ser que poñas un cartel, vale isto e punto. E nas bases non hai en ningún momento ninguna especificidade sobre eso. Non pon nada. Por lo tanto, pódese saber ou non se pode saber. Non sei se en servicios sociais. Falo do que é nas bases da actividade. Nas bases desto non pon nada. Bueno, non hai nada. Estamos de acordo en que nas bases desta actividade non hai nada? Estamos todos de acordo? Non, eu creo que sí. Eu lín as bases e non pon en ningún momento, non lín nada de plazas específicas para necesidades especiais. Bueno, xa, pero estou falando de incluir na moción isto, para que se faga, para que se publicite. Estou falando de eso. Non estou falando de outra cousa. Unha vez que se faga isto, se supón que nas bases irá isto, recollido, que é o que eu pretendo, nada máis. E non me parece mal que este recollido, nin creo que se faja nada malo por parte de nadie. Penso que todos poderíamos estar de acordo en que nas bases debería estar recollido isto, para publicitalo. Que despois hai a xente que o publiciten a través das sociales, de acordo, a xente da fora ao mellor, que non sabe, non entra dentro da Consellería do Social, senón que entra directamente a ver a base, as bases, nada máis. Gracias. Moi ben, señor Parada. Nada, moitas gracias pola palabra. Eu tamén, desde a miña experiencia, desde dentro, é que, por exemplo, o campamento deportivo non campamento de conciliación. Dixo antes vostede, dona Carolina, que o horario, desde logo, digo, non é de conciliar. Digo, un horario que entras, pero que non hai máis necesidade. Digo que nós é o que vivimos desde dentro. Un campamento deportivo de 5 horas é moi complicado, digo, de levar a cabo, sobre todo pola actividade. Xa, eso, si viron o número de plazas que saliron, se non comento yo, hai 40 plazas de Palmadruga que entran ás 9 no campamento deportivo. O sea que serían aquí casi as 5 horas. Si temos os horarios un pelín acortados, tamén é para que a mamá, papá, abuelo, abuela lle dé tempo a coller un miniño nun lado e no outro. O sea que vayan primeiro recollan o deportivo, despois vayan a buscar outro. Pero en sí, o de conciliar este horario, pois solo hai 40 personas por turno que queren que entren ás 9. O tejido familiar no Grove é importante e damos as gracias porque desde logo se leva mellor económicamente desde o Concello, pero non é un campamento de conciliación en sí, senón é un campamento de que os rapaces estén entretidos, que coidados e que se divirtan e non estén pegados á tele, pero non busca tanto conciliación, o mellor como é a ludoteca, que si, porque os meniños do campamento deportivo, moitos, non estamos falando de independientes, pero os de 12, 13, 14, o sea, eu coa miña edad era bicicleta e non me vía na casa. Digo que nesto si é divertido veñen, si non é divertido non é para que os coidemos. E sí que nas bases hai unha reserva de número de plazas para servicios sociales. Digo, temos posto un 5%, pero realmente poñemos máis e sempre deixamos
10 neste vale que xusto me salió do ano pasado, entonces un 10%, por eso falamos de 10 plazas e 20 plazas. Que do campamento deportivo de momento hai 15, que son datos que nos pasan directamente. Estes rapaces non se veñen a inscribir ao Concello, ou estas familias, directamente nos pasan os datos desde servicios sociales, que son familias, que demandan esta actividade, pero que moitas xa teñen un seguimento durante o ano en servicios sociales. Moitos deles teñen o comedor tamén pagado polo Concello, así, entonces, ven que familias o necesitan, sobre todo estas familias que necesitan económicamente, e tamén o necesitan porque están traballando os responsables, pero sí que temos esta reserva. Anxo non quería decir que a túa proposta, quería falar do bono Concilia porque abarata enormemente os campamentos municipales. E por iso quería comentar a Carolina que non é, que teñamos 675 rapaces. No Grove hai moitos campamentos. Que hai moitos campamentos que son alternativa a este, como non sei se este ano saca Canto Dorxo ou non. Que a xente está moi contenta cos campamentos municipales. Canto Dorxo tamén saca este ano. E hai outro que ofertan en frente de Rosalía de Castro, outra empresa privada. E tampouco son precios moi elevados, pero a xente está contenta co funcionamento dos campamentos municipales. E ojalá poderan ser gratuitos, estou totalmente de acordo. Pero eu en deportes non teño máis de onde tirar. Si estamos dando, por un lado, isto non é populismo, 97.000 euros en subvencións non temos para repartir. Non contemplamos ascensos nin sonrisas por parte da oposición. Pero, digo que ojalá podermos abaratar máis, pero son os prezos que por onde podemos tirar. Sanxenxo tuvo un precio de licitación altísimo dos seus campamentos. Non mirei en canto gañaron, pero salían 500 euros a plaza. Si despois subvencionaron, si os sacaran polo máximo prezo, e si subvencionaron hasta os 60, digo que ojalá poderamos manejar eses presupuestos nos. Ojalá. Por isto e por todo. Seguimos mantendo, desde logo, un non a moción. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Pois procedemos, polo tanto, a votar a moción de urxencia presentada polo Partido Popular. Votos a favor. Abstencións. En contra. Queda rexeitada por maioría. Pasamos, polo tanto, ao seguinte punto do orden do día, que son rogos e preguntas. Como sempre, solicito aos compañeros e compañeiras da oposición que soliciten a palabra. Vámola dando por orden. E aos compañeros e compañeras de goberno, pois que se queren contestar algún rogo ou pregunta plantexada, que pidan tamén a súa palabra. Señor Meis. Boa tarde de novo. Un rogo que, moitos veciños que circulan pola Rúa do Sol solicitan, teño entendido que xa presentaron algún inscrito, un espello no que é a intersección entre a Rúa do Sol e a calle Holanda, porque moitas veces vas co coche ali, veñen os coches da Raposeira e, é un pouco peligroso. Seguindo falando de peligros, hai que buscar unha solución ao antigo paso de peatóns de Confín, porque vai haber unha desgracia e despois non se sabe, a culpa non vai ser de ninguén, vai ser de quen leve a unha persona por diante e entón a opción sería volver a poñer o paseo de peóns aí, porque que a diario é rara vez que non pase co coche por ali e que non vexa casi atropellos. Entón, hai que buscar unha solución a esa zona. E para rematar, parques. Quería saber, dende o pasado pleno, que parques se arranxaron dentro do municipio do Grove. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Otero. Ben, pouca cousa. Queríamos saber en que situación está a recuperación do Camiño da Xesteiriña, en que situación está a obra da subida a Meloxo,
en que situación está o tema do terreo que se mercou en Teniente Domínguez, se xa se está en trámite para cesión para vivenda. E, falando de vivenda, a solicitude dos terreos da Sareb que se aprobou en este pleno tamén para a construción de vivenda pública. En que situación están todas esas cuestións? Logo, en que situación está o cargador da Castelao, cando vai a funcionar, cando se vai a instalar o que se aprobou para facer diante da confraría, pola mesma liña que era o de Castelao, e en que situación, que xa sabemos cal é, hasta cando vai a estar gratuitamente o de Alexandre Bóveda, porque seguimos vendo como siguen cargando gratis, isto xa pasa de 2 anos, se non me equivoco. Logo, queríamos preguntar, pediríamos que se delimitaran as plazas de estacionamento do aparcamento de Alexandre Bóveda, porque está sendo complicado de guerra ali, xa non... insisto en que hai que pintar todas as plazas de aparcamento do Concello do Grove, pero esas podense pintar perfectamente. Logo quería preguntar por que non está instalado o cartel da obra daqui do Corvo, que é unha obriga a instalación dos cartéis informando da licitación ou do tipo de obra, do presupuesto, e basicamente cando esta é subvencionada polo fondo da Next Generation, que isto sí que é obriga, porque pode incluso botar abaixo a subvención por culpa de non ter ese cartel instalado. Entón, por que motivo non se instalou ese cartel? Nada máis. Moitas gracias, señora Otero. Como vamos co Pexón? Despois, esta semana había aviso de corte de agua na Rúa Landa, creo que, pero a semana pasada creo recordar que hubo un par de días de cortes e que a xente se queixou porque non foi avisada. Entón, bueno, isto, claro, é bastante incómodo porque si tes o preaviso, pois xa te organizas, pero si cho cortan de repente, pois quedas bastante desencaixado. E despois, non sei se é un rogo unha pregunta, pero estamos xa en pleno mes de xuño, ás portas do verán. Sei que estábamos pendientes de unha subvención da Diputación para contratar a persoal para a limpeza, pero que a imaxe que está dando o noso pobo a día de hoxe é moi penosa. Estamos con unha obra aquí diante do Concello para acabala xa e todo, pero é que mirar a calquer lado que mires, non sei, como imaxe atractiva turística, desde logo, non. E tamén me preguntaba xente que ata cando van a ser gratuitos os cargadores da Rúa Alexandre Bóveda. Gracias. Moitas gracias, señor Noia. Cando teñen previsto instalar o baño público de Terra de Porto? Poden dar unha data orientativa? Xullo, agosto, porque supoño que vai a ser para Terra de Porto, non? Me gustaríame que nos derades unha resposta clara a isto. Vai para un ano que fixemos un comentario sobre o cumprimento da lei da memoria histórica. É unha incongruencia que día de hoxe ainda existe unha cruz na honra de Primo de Rivera na fachada da igrexa. Hai e houbo subvencións da DEPO, da Depuración de Pontevedra, para que non supoña un costo ao Concello. Creemos que se deberían dar pasos adiante nese sentido. A día de hoxe siguen sin solucionarse as luces de Cominiño. Quedou vostede, señor Concelleiro de Deportes, en facer o cambio xa un par de veces, van 2 ou 3 meses. Incluso se lle comentou que o de traer os focos vellos de Monte da Vila era pan pa hoxe, fame para mañán, e que o mellor era traer uns focos LED e facer unha instalación nova dentro do pabillón. Creo que hai que empezar a dar un remedio a eso, porque a xente que vai, ademais, son os de tiro con arco, é bo que vexan ben, non? Dixo eu. E falando do mismo pabellón, a limpeza están facendo aos clubes. Entón, claro, non queda iso como debe ser. Os cuartos de baño a veces dan bastante pena,
Eu creo que debería haber unha limpeza por parte do Concello. Creemos que debe haber unha limpeza por parte do Concello deste pabillón, igual que teñen os outros pabillóns, non? Na Ganandariña siguen esperando pola decisión da arquitecta para rematar de asfaltar a rúa. Pasan os meses e eso sigue igual. Rematar as obras correctamente é tan importante como facelas. Outra, o xogo do Parque de Terra de Porto, o tobogán de Rons. Mellor dito, estuveron arranxando un xogo no Parque de Terra de Porto, unhas madeiras que se levantaron e tal. O tobogán de Rons é igual. Bueno, se igual non, agora xa está peor. Un comentario coa xente que lle dixo ao traballador, xa que estades aquí, porque non ides ali e tal, e respondeu, non se lle dou orde de solucionar o de Rons. Entón, claro, lóxicamente o traballador fixo o que fai o que lle mandan, non? Algo sobre isto, decir algo sobre isto. Eu o que digo é que un día vai pasar algo do que nos vamos a arrepentir todos en este tipo de cousas. Outra, unha moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego no pleno do 28 de outubro do 2024 polo que se instaba a facer unha ordenanza de infraestructuras de telecomunicación e da que presentaron un borrador pouco despois, da que nunca se supo máis, está preparada. Esa moción aprobada cos votos de Esquerda Unida e Bloque e coa abstención de PP e PSOE acordáronse os puntos de creación da ordenanza local, o segundo, que dita ordenanza contemplara o noso territorio e a legislación vixente, que a normativa indicara naqueles ámbitos onde a legislación impide evitar os potenciais danos colaterais de instalación, e o cuarto, que se paralicen as licenzas de antenas de telecomunicacións de forma preventiva e transitoria, mentre non se teña en vigor dita ordenanza de antenas de telecomunicación. Bueno, pois parece que hai que instar a aplicar o punto número 4, porque parece que se volven a intentar montar ali unha antena en Salcido, no lugar de Salcido. Ao mellor estamos a tempo para seguir negociando coa empresa, non sei. Antes do feísmo e do dano medioambiental que vai a provocar unha antena de 48 metros no medio dunha paisaxe protexida. Gracias. Moi ben, gracias, señora Galiñanes. Quería preguntar se comenzou coa campaña para a limpeza das fincas. Envióuselle as notificacións aos afectados, estánse tomando medidas ao respecto. Falando do paso de peóns, coincido co compañeiro de Esquerda Unida, Anxo, que isto xa se foi falado en outra ocasión, dou a concelleira a súa explicación ao respecto do cambio de habelo sacado e poñelo noutro sitio, pero é moi perigoso, porque como a min, moita xente pasamos a diario por aí, e a verdad que eu outro día casi atropelo a unha señora. Entonces, iba moi despacio, que suelo ir bastante despacio, pero como xa de antemán xa son todos os días que está pasando e a xente cree que aí ainda hai un paso de peóns e a verdade é que é moi perigoso. Entonces, me gustaría que tomaran medidas ao respecto. Gracias, boa noite. Moitas gracias. Se un compañeiro ou compañera quere contestar, pedide a palabra, señor Parada. Boas noites de novo. A verdad que ainda esta semana se me queixaron os arqueiros de novo, Anselmo, e volvín a insistir. Estuve en contacto co electricista municipal e nada, temos que poñer ali un elevador que xa dixen cando tuvera un oco que nos encargábamos de alugalo e solucionar das luces dunha vez por todas. Sobre todo ahora que temos o verán por diante, que pois deixalo listo para empezar o curso como Deus manda. O da limpeza sí que non entendo, digo que os clubs non se fan cargo da limpeza en ningunhas instalacións. Hubo uns anos que sí, cando empezou o técnico municipal a traballar pedíaselle aos clubs que deixaran instalacións como se atopaban, tipo auditorio, pero desde logo fai anos que non. E aquí encárgase Crece como en todas as instalacións, que o mellor
non fai como debería, pois teremos que estar bastante máis encima porque, bueno, porque sí que se Viqueira, sobre todo, se nos queixou moitas veces do estado dos váteres, neste caso, de como se atopaban, e aí chamei o responsable, Antonio de Clece, e, bueno, parecía que mellorara en algún momento, pero desde logo non tiño noticia ninguna de que sean os clubs os que se encargan de limpeza, e preguntareilles a eles como estamos neste tema, porque a verdad que fai tempo que, polo menos que Viqueira non se me queixa. Os de Tiro con Arco nunca se me queixaron da limpieza. Será que non ven ben tampouco como está a instalación, pero da limpieza non se me queixaron nunca. Moi ben, moitas gracias, señora Domínguez. Ola, boas noites a todas e a todas. Bueno, vou facer así un pequeno barrido e anotamos o do espello na intersección da Rúa Holanda coa Rúa do Sol. Si é verdad que temos notificado, pero bueno, a maioría das peticións que nos dicen xa está prácticamente rematado a selección de persoal para o reforzo da campaña estival e esperemos que finais desta semana e a semana que ven sean xa efectivas as contratacións. Antigo paso de peóns de Confín, sí, bueno, pues volverei coa técnica a botarlle un vistazo, pero claro, é que, a ver, é unha anécdota, non? Pero a plaza vese que está vallada, que está en obras, que hai camións, e na fronte un operario, tuvo dous operarios, un collerlle o carrito e outra levado no brazo porque se meteu unha señora porque ela cruzaba todos os días por aí para ir para Peralto. Entonces, imaginadevos, sabes? A señora gritando como a loca, eu baixei porque oí os gritos e os operarios alucinando, e dicindo, é que nos pasa isto a cada momento. Entonces, eu entendo, porque a min tamén me pasa, eu sí que ando todo o día no coche, pero temos que empezar xa a educar un pouco, que se hai obras ou se non se pode cruzar por aí, e ese paso elevado que se fixo foi precisamente por a seguridade dos rapaces, porque era tremendo ver os rapaces cruzar por aí e o autobús e coches co autobús parado, os críos cruzando, non hai moita iluminación tampouco, é verdad, que tamén é algo que temos que corrixir na zona, e de noite, sobre todo no inverno, cando chove, para os rapaces que sobre todo utilizan esa parada para coller o autobús po colexio e voltar, é moi peligroso, moi peligroso. Vou a dicir o dos parques porque estuvemos facendo un pequeno recorrido e na que un tema que agora leva o meu compañeiro Antonio Doña, pois por motivos personales nos tuvo uns días e eu acompañei a arquitecta e demos un recorrido para facer unha pequena valoración e ir pedindo presupostos. De todas maneiras, esperamos solucionar canto antes coas novas contratacións o que sea máis doado e que poida arranxar un dos nosos operarios. Cargador, Castelao, Confradía, o Libre de Alexandre Bóveda. A ver, estes cargadores veñen por un plan da Mancomunidade, hai unha empresa adxudicataria a que eu lles expliquei que se iban a facer cargo tamén do de Alexandre Bóveda, pero teñen problemas co da cofradía, que non é un tema que gestiona o Concello, indan que botamos unha man no que poidamos, pero é que é de titularidade de Portos e, honestamente, non sei que hai un problema legal porque Portos efectivamente cobra tasas pola súa ocupación, a empresa está disposta a abonalas, pero, bueno, hai cambios e hai problemas de personal exactamente igual que no Concello do Grove. Entonces, pois non está o técnico que se dedica a eso, ou cambiaron de plaza, ou está con demasiadas peticións e non é o Concello responsable. Nos podemos botar unha man, volvo a repetir, pero
non temos capacidade, porque a nós tamén nos pasa con outras administracións e con outras empresas e veciñas e veciños con nos mesmos dentro do Concello, porque é bastante evidente que non hai personal suficiente e hai momentos de moita tensión en contratación, en tesorería, en intervención, no almacén, en todos os servicios. A ver se vamos agora mellorando un pouco, pero non teño solución a eso. Esperemos que tanto a empresa o quere solucionarlo canto antes e a mancomunidade tamén, porque as subvencións teñen fechas e hai que justificalas. Con respecto ao pintado en Alexandre Bóveda e iso, vamos a sacar en breve, en canto se poida, a contratación, porque a semana pasada xa por fin no momento oportuno a Deputación dounos adiante a línea 2 e isto está adscrito a esa línea da Diputación, hai no que sacar a concurso. Instalación de cartel da obra do Corgo. Bueno, pois non sei se se fixaron que se volveu a poñer o cartel, sacarona para desescombrar, caixear e facer o primeiro formigonado e xa está colocado outra vez. Me imagino que estarán pendientes de colocalo, pois non sei, mañán ou pasado. Si, o de obra. Van a utilizar, si, mira, se te fijas está... Non recordo se foi xa mañán ou onte que estaban poñéndolle as varillas e tratando de colocalo. Cortes de agua sin aviso. Bueno, pois nos procuramos sempre que temos aviso do responsable municipal ou de empresas e cando se sabe que vai haber un corte, pois solemos avisar. Disculpen se en algún momento se nos pasou, creo que non, pero igual sí, non podo asegurar. O que pasa que a veces hai cortes de agua que veñen dados por incidencias. Pois a nadie nos gusta e nos os primeiros quedar sin agua, non? Se se produce é porque non é algo programado. Hai unha avería ou vamos, a veces son cortes esporádicos de 15 minutos para facer un bypass nunha tubería e pois rompelle e en vez de 10 minutos pois son 2 horas ou 3. Con respecto ao baño público de Terra de Porto, mañán chamo e digo yo como está o tema. Creo que tamén está en proceso de licitación, como outras cousas, do remanente das subvencións. O remate de asfaltado da Gandariña, mañán preguntolle ao encargado se está rematada a obra previa ao asfaltado, que non o sei, a verdade. E se está rematada, pois trasladarei a empresa que procedan a rematar a obra. Limpeza de fincas, pois sí, nunca se deixou de mandar notificacións, a veces hasta caducan e todo, porque, como sabemos todos, pois a policía é a que é, e informes hai bastantes. A policía, ahora hai unha persona que está para medio ambiente e urbanismo, estuvo de vacacións, incorporouse esta semana e a ver se lle damos un pulo, sobre todo coas sancións, xa, os que xa non hai maneira de que fagan as cousas por responsabilidade e civismo. Parece que estamos esperando pola sanción, pois a ver a que proceder a sancionalos. Creo que non me quedou nada atrás, se é así, pois poden contactar comigo en calquera momento, estarei gustosa de contestarlles. Moitas gracias. Moi ben, gracias. Pois intento contestar o que queda pendiente. Respecto ao camiño de Sesteiriña, é certo que desde a área de asesoría lle trasladei xa que se moveran o expediente para retrotraer o acordo do rexistro da propiedade en ese ámbito. Polo tanto,
mañán consultarei, porque si é certo que levo un tempo sen preguntar. O terreno de Teniente Domínguez, bueno, pois temos un par de técnicos que nos están facendo un traballo de estudio das posibilidades do número de vivendas que poden sair e un coste medio do mesmo. Coste medio que hoxe en día, coa subida dos materiais, pois non está sendo fácil, pero creo que en breves vamos a poder facer unha proposta, e esta proposta vai ou promover a vivenda pública dende o Concello do Grove ou asinar convenio de colaboración coa Xunta de Galicia, igual que están facendo outros concellos. Hai esas dúas posibilidades. Considero que en este mes de xuño, finales, máis ben do mes de xuño, teremos xa publicitado ou anunciado unha proposta. Respecto á subida de Meloxo, se nos ten solicitado desde marzo do ano 25 do ano pasado documentación que lle fomos aportando, correccións da documentación que se foi aportando, informes a maiores, certificacións, desde xa fai uns meses toda a documentación solicitada pola Diputación de Pontevedra está nas dependencias do Servicio de Cooperación e quedouse por parte deles de infraestructuras de facer unha proposta dun borrador de convenio, pero é certo que a día de hoxe non temos. Nós seguimos insistindo. Hai conversas e reunións entre os técnicos do Concello e os técnicos da Diputación e a verdade que ahora mesmo, pois estamos tamén solicitando axilidade por parte da Diputación para facer unha proposta que é certo que a día de hoxe non temos, pero tamén é certo que fai meses que teñen xa toda a documentación solicitada. Cos terreos de Sareba, a verdade que teremos que preguntar, abrir un expediente, falar con o urbanismo de aquí do Concello, ver de que xeito podemos obter información e posibilidades de compra deses terreos. O tema Pexón, pois miren, o Pexón, mañán lles trasladarei a todos os partidos da oposición o informe que se presentou nantronte, creo recordar, por parte dos redactores do Pexón, porque a semana pasada, desde Costas de Madrid, nos dixeron que por fin aceptaban o informe de corrección de erros, tal como eles nos pediron, que tuvemos que facer unha modificación de 8 ou 9 puntos. Costas ahora nos pide que ese informe se traslade a unha aprobación provisional a pleno, polo tanto, informarelles porque en base a cando teñamos o informe de urbanismo de secretaría, convocaremos un pleno extraordinario para aprobar provisionalmente novamente o Pexón, porque, como saben, sempre hai que aprobar a última versión para mandalo a Costas. Costas se compromete a axilizar o máximo posible ese informe e directamente se enviaría á Dirección Xeral de Urbanismo da Xunta de Galicia. A versión sempre ten que ser a última, como ahora provocado por informe de Costas tuvemos que facer modificacións puntuais, a verdade que moi simples, vinculadas ao dominio público marítimo terrestre, servidumbre de Costas. Iso hai que traerlo a pleno, unha vez aprobado en pleno se manda a Costas, Costas informa e automáticamente mandase a Xunta de Galicia para a súa aprobación definitiva. Consideramos que, polo tanto, antes do verán podamos enviar ese documento, o Pexón, a Xunta de Galicia. Tomamos nota respecto ao tema do símbolo franquista na Igrexa. E é certo, e aí teño que reconocer que sí, que hai que retomar a ordenanza de telecomunicacións, instalacións de torretas e todo o que se había falado, porque é verdade que lle demos un pulo, porque se falou, porque se mandou un borrador de ordenanza, pero teño que reconocer que quedou aí paralizado, en tono mea culpa, pero do mesmo xeito que en tono mea culpa, me comprometo a darlle movimento, volver a xestionalo e sacala adiante e poder traela a un pleno. Penso que temos contestado todos os rogos e preguntas, se non fora así, desde logo que os contestaremos posteriori. Non habendo máis puntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias, boas noites.